Entre dúas terras. Ola, bo día, boa tarde, boa noite a quen nos escoite. Eu son Mackenzie, benvidos ao gran podcast en galego sobre música e outros temas. Ao outro lado da liña temos aí a Carlos Cernadas. Que tal, Carlos? Como vai? Vai ben, pois aquí xa sabes, xa sabes, ti sábelo, estou me dando conta que no programa da semana pasada eh, intentamos presentarnos nós dicindo o noso top 5, pero hai cousas, por exemplo, o sea, o nombre do podcast, eu creo que era interesante Analizalo. explicalo, porque nos chamamos Entre dúas terras, porque eu vivo en Londres e ti vives en Rianxo. Sendo Rianxo, obviamente, moito máis grande. Entonces, es que non hai máis realmente de que explicar. Despois xa verán a xente o logo, que representa, pues, basicamente eso. E nada, e aquí aproveitándonos das tecnoloxías que temos, que isto fai, non sei, fai 10 anos non hubiéramos podido facelo. Non? Entonces, nada, podcast de música e de outras vainas que non nos vamos a limitar, obviamente, pero en principio de música. Entonces, unha das cousas que quería falar hoxe era... Bueno, a min gustaríame que... Porque isto falámolo antes de gravar outros días, que ti máis eu non é que non nos guste a música en galego, todo o contrario. O que pasa é que sí que é verdad que aínda que sí que coñecemos grupos e artistas galegos, pero non tampouco sabemos tanto como nos gustaría. Non? Entonces, neste podcast tamén, o sea, moi lexos de nós ser expertos de nada, é un podcast de opinión, Sí, de sí. entretenimiento Que e nadie de aprendizaxe. se enfade. No, que se enfaden, que haya un pouco de jauja por aí. Que haya... No, pero quero dicir que, o sea, a idea tamén é que nós aprendamos sobre a marcha, non? Sí. Entonces eu tiña pensado poñer o mellor, buscar en YouTube un par de vídeos de un grupo que se chama The Rappans. Sí, que está moi de moda agora. Eu, a verdad, se che digo a verdad, nunca os escoitei, non sei nin que género é. Ainda que me podo imaginar, pero... Eu escoitei un tema deles. Bueno, non inteiro escoitaro porque non sei como fora, pero escoitaro, bueno, non che vou adiantar nada. Despois, si tal, poñémolo. Eu flipei que vin esta semana que estaban en Capitol e petaron. Que iso, sí. Eu vin Capitol, vin a moita xente boa que non peta. Petaron, sí. E puxeron outra data ao día seguinte. E creo que tamén petaron, pero bueno, ainda non, eso non sei con seguridade, pero bueno. Xa, bueno, ahora os veremos e despois reaccionamos, sí, opinamos e tal, pero é certo que creo que os tipos están en, bueno, xa o verán pasado e tal, en moitos festivais, é un grupo de rock, bueno, eso, xa veremos aí un par de vídeos e a ver que nos parecen. Despois, despois tamén, bueno, xa viches que isto tamén falámoslo fora de micro, bueno, hai un novo guitarrista en Mago de Oz. Sí, sí. Que, bueno, tampouco creo que parezca que este podcast vai ser Mariscal Rock. que basicamente Mariscal Rock bueno, xa estou aquí facendo amigos. Xa vou criticar a outro medio de comunicación. Pero bueno, no, digo porque Mariscal Rock, eu sempre que vexo Mariscal Rock sempre hai algo de Mago de Oz, sempre fala de Mago de Oz. Sí. A ver, ti coñeces este fulano, este novo guitarrista? Non, vin que era XD varios, pero non. É que eu xa fai teño perdido a pista. Sei que está Víctor de Andrés. Pero é sí, que Jack Sparrow. É que estaban Víctor de Andrés e máis Jorge Salán, me parece. Sí, estaba sí. Jorge Salán. Pero este non sustitue a ningún dos dous, non? No, son tres. Son tres. Son Iron Maiden. Sí, o sea, bueno, o sea, eso que pretenden. Bueno, a ver, Chus, o batería xa sempre dixera que Iron Maiden era a banda. Sí. A banda que máis o influenciara, probablemente. A ver, e el sempre fala de Bruce Dickinson e tal e cual en entrevistas. Eu, si falando de Chus,
que a semana pasada casi empezamos a rajar tamén del. Ti acordaste... é que me daste vergonza ajena un pouco. Acordaste que no Gaia había un DVD de como se hizo, ¿no? Sei o que vas dicir. Sabes O o que do vou pedal. dicir? O do O pedal. do pedal. Que el día aí... sí, porque para a xente que non o sepa, en Mago de Oz sacaron o disco Gaia, entonces fixeron un DVD, explicando movidas, o sea, de como gravaron e cousas así. E entonces sale o Chus dicindo, o batería, dicindo que en algunhas cancións usou a técnica do rebote, que era unha técnica un pouco mía. Que eu non entendo como unha técnica pode ser un pouco túa. O sea, que quere decir? Inventache o tío ou non? Obviamente non a inventou el. En realidad, creo que lla copiou a Nico McBrain, que o batería de tal. Pero, o sea, é unha... Non sei, a mí me parece unha pachochada, porque... porque é como que el usou un bombo eléctrico, electrónico, non? Unha batería electrónica. Entonces, se non entendo mal, o que ele explicaba era que el lle dá un golpe, pero se oyen dous. Sí. Algo así. E, eso tamén está relacionado, que esta polémica coñecida por todos, me parece, todos os que nos gusta o rock, que seguimos grupos en España e tal, pero é que está incluso no DVD que teñen, que el antes, ahora aprendeu a tocalo, pero el Pois antes... pensei que non. Sí, no, porque incluso, mira, falando de xente máis actual, el Estepario, Siberiano. que é un batería top mundial, xa. Sí, sí. El tocou con Mago de Oz, moitas veces cando estaba en Saratoga e tal. El decía que no, que a ver, que se critica moito Chus e tal, e el toca o que toca, pero que el cando girou, pues, que el tocaba o que tiña que tocar. O sea, no, de feito criticou moito máis a batería de Metallica que a Chus, por exemplo. Pero está aí, que eso non sei se despois o podremos poñer ou tal, que o sea, tives a cámara encima da batería e ves temas, que non me acordo, como se chama? Pode ser que un tema do Gaia que se chama non era ben hacer. Rodarán cabezas ou algo así. Van a rodar cabezas. Van a rodar cabezas, sí, que é un tema que ten doble bombo. Entonces o tipo o sea, tives a rodilla Se está facendo pum. e ves pum. No, nin eso. Se ve un golpe ao principio. E ti olles. Así, e as pernas del non se moven. O sea, é unha grabación. É unha grabación MIDI. Sí, a verdade que sí. Xa, claro, de feito, ten un riesgo da hostia, porque xa ten pasado que se escoita solo eso e, sabes, porque se non va sincronizado, sí, en fin, pero eso, tampouco quero ser moi troll. Pero el tamén se presta un pouco, Xa. Tal e como é, pero eso, que o novo guitarrista, eso, Valier iba a preguntar se o coñecías ou se sabías, pero se non o coñeces, aquí acaba o tema. Vino por internet, pero non sei, non sei que. Vale, entonces isto non nos interesa. No. Vale. Derrapas. Pois a tomar por culo Mago de Oz. Vale, máis cousas. Ibas poñer Derrapans, non? Iba a poñer Derrapans. Entonces, vou a poñer aquí... Ai, que inquietud, que ansiedade teño por escoitaros. Sí, a ver. Por certo, sí, que mira, unha cousa, podemos retomar só unha pequena cousa a semana pasada, Sí. que quedou olvidada. Cando comentabas o de Axl Rose, é que tiña aquí o vídeo e non o puxemos a semana pasada de Axl Rose con problema. Pois entonces miramos o de Derrapans. Sí, despois e despois falamos deso que queríamos falar de cantantes que perderon a voz. Que a voz xa pide terra. A ver, entonces vamos a ver, é que eu a que lles escoitara, non me acordo cal era. A ver, podo poñer xa a primeira. Teño unhas cuantas, teño aquí unha que chama Ru Franklin. Blaster non sei que o avión. A ver, haberá que escoitar un par delas, non? Para tamén facerse unha idea. A ver se non hai problema compartindo isto ni nada. Vale, supoño que ves a miña
a miña cámara, non? A miña Sí. pantalla, que diga. Vale, vou poñer o primeiro. Este que se chama Ruth Franklin. Ti si tal, mentras tanto, igual podías o mellor poñer en Google de Rapans a ver se encontramos unha bio ou unha web ou algo Sí, fijo. para indagar un pouco máis sobre eles. Vale, escoitas eso, non? Sí. ¡Ja! Hostia, non esperaba Empeza que fuerte o fuera vídeo. maneira de esquivar a bala. Vivimos 1000 anos en non quixen botar as contas e na pista de baile xojamos un contra un. O vídeo está moi ben, Mostra. Os conciertos son a playlist para ti. Ves detrás de mí e resolves hasta o que non che pedí. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe o que me sana. E ahora máis só a calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe o que me sana. E ahora máis só a calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. A ver, unha clara influencia de Heredeiros. Sí, é que agora, hoxe en día xa... Isto chamalle rock bravú tamén. Sí, eles defínense como indie garage. Indie garage. Vale, vale. Bueno, sí, indie rock. Sí. Claramente. E son nosos veciños de Muros. Ah, sí, é un grupo de muros, sí. Eso sabía, sí. Do 2018 formados. Sorpréndeme gratamente. Sí. A ver, o vídeo está moi currado. Creo que o vídeo está curradísimo. Parece produción hollywoodiense. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe o que me sana. E ahora máis só a calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe o que me sana. E ahora máis só a calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Vale, estaba aquí vendo un pouco os créditos para ver quen o fixera. Manu Seoane, sóneme. Pois moi ben Manu Seoane, bo traballo, porque a verdad moi, está moi guai, currado. Mira, está guai. Eu eso xa diría que, a ver, é un pouco a... Eso, a ver, non podo evitar pensar en Heredeiros cando escoito isto, porque incluso a maneira de cantar é que a voz esta se parece bastante, non? E bueno, incluso, mira, non é por nada, pero estou fijando, aquí ves o logo de Rapans, Sí. con estas letras e tal. A ti non che recorda moito ao disco de Heredeiros de Derretidos? Sí. Ou o single? Non era unha cousa así moi parecida? Sí, sí. Rosa tamén, sí. Así como o rollo... Claro, como ese rollo así como... É como que ten un nombre. É como un rollo ochentero, sí, pero... Rollo Vice, Miami Vice. Exacto, rollo Miami Vice, sí, sí. Eso tal. Sí, a ver, a canción é pegadiza, é bailable. Sí. Que eso é que... Eso é un tema que, bueno... Que eu creo que... Claro, aí... Que, o sea, a min o que me preocupa é que
parece que ahora mismo no que é o rock, ou polo menos en Galicia, dame a sensación de que solo ten cabida o rock que é bailable. Que non, o sea, non o digo de forma negativa, non hai nada de malo en que sea bailable e que a xente quera bailar. A ver, é lógico que moita xente, a maioría, quera bailar. Pero, sabes, pero entonces, claro, entendo por que estes están tendo éxito, porque eso, a canción está guai, o videoclip está currao, o videoclip está currao, eso, é bailable. O sea, é canción de festival, así, coñera, todo tal. Pero eso, non sei se ti opinas o mismo en relación con o que ves en festivales e cousas así, pero isto xa o temos falado incluso, bueno, falando de eso, de festivales o mellor máis locales ou tal, que aínda que sigan tendo a palabra rock, cada vez hai menos rock e hai máis Sí. outras vertientes que Sí, non claro. son rock. Temos o exemplo mismo aquí en Rianxo, que, bueno, non vamos falar mal do festival, todo o contrario, pero chamase No, Rock in Rio, de rock xa hai pouco, non? Pero, bueno, é porque eso, o que falas ti, que foi cambiando. Ora, se falas de festival, xa falas de... A maioría dos festivais son tipo Zoo, grupos así, La Pegatina, La Raíz, tal. Entón, as vertientes que se ven ahora mismo, pois, por exemplo, claro, o exemplo de Rapans, claro, música de festival. Ora a xente quere que sea movida, quere escoitar esta canción nun pub, por exemplo, eso. Xa. Haise que ir cos tempos, neste caso, quen queira un festival de rock, Sí, vai ir a un claro, festival sí. de rock, pero vai ser unha minoría, quero dicir... Sí, pero estes van tocar en festivales que non son necesariamente solo de rock. Por exemplo, creo que no Van ao son do camiño, van ao son do Son do camiño, sí. Camiño, e algún outro, eu creo que lles vin en festivales compartindo con Tanxugueiras. Sí, pode ser, sí. Estoy Tanxugueiras. A ver, o son do camiño, por exemplo, é un mescladillo, porque Vale, sí, é verdade. vaiche, pues, vai Green Day, pero despois vaiche The Rapans, ou vaiche un DJ, ou... Sí, sí. digamos, bueno, mainstream, o típico festival mainstream, pois vamos meter un pouco de todo. Vale, escoitamos outro tema. Méñalo. Vamos escoitar outro tema de Rapans, entón. Algo así, algunha curiosidade máis que vexas aí? Non sei se estás lendo na Wikipedia ou algo. No, estou na súa página web. Ten página web. Poñen que... Eso xa poñen temas animados e directos. Unidos pola nosa outra afición, o surf, traballamos para levar o noso bo rollo alá onde vamos. Bueno, claro, son de Muros. Pois mira, En Muros se fai moito surf. galegos surfeiros. Porto Son, Muros e todo por aí, creo que hai moito. En Porto Son me acordo de... Hostia, eu non sei se ti foras, acordaste cando nós tocábamos en Ecos que fóramos a un sitio... O Ardora. O Ardora. No Ardora, que ali había unha playa que a xente se fai Sí, surf, sí, sí. non? Sí. Está moi chulo o sitio. A ver, vamos a ver, entón estou aquí... Bueno, vamos a escoitar esta, se chama Blaster W4U, o sea... Wow. Non sei, ti como dirías isto? Eso seguro que ten unha maneira de dicir o que vamos a oír na canción, pero... Wait for you. No. A ver se nos enteramos. Bueno, Wait for You non é unha mala tal. Vale, estou vendo que aquí está feito por outra persona, non é Sí. o mismo director. A ver, Que hai que aclarar que The Rapans non nos paga, non estamos... Esta é publi é gratis. pero Porque eu ademais non teria- podemos criticalos pa mal tamén. eu non tería problema. No, por eso. The Rapans, páganos, por Si favor. algún grupo nos quere pagar para que falemos del, Ainda non que sea teño mal, problema. xa sabes que o importante é que falen de ti, ainda que sea mal. Exacto, non existe tal cousa como a publicidade. Podemos poñer Como mala a parir a publicidade. Sons of Exodus, por exemplo. Outro grupo Perdón. galego que nombraremos tal. Mira, perdona, vouche dicir unha cousa, non sei como non os nombrei no meu top 5, porque os Sons of Exodus é o meu grupo favorito. No, mentras non che parece mal que nos nombrara eu. A mí non me parece mal, o sea, de feito, a ver,
Bueno, xa falaremos Sí, deles, sí. pero é un grupazo. É un grupazo. Grupazo, Hai que Grupazo. dicir que Sons of Exodus sí que nos paga, pola publi. No. Non paga nada. No. Pero é pura verdade. Nós soltámoslo aí, Sons of É Exodus. pura verdade. Si vedes Bueno. algunha cara coñecida vendo un vídeo de Sons of Exodus, é produto da casualidade. Que totalmente. Porque de feito non temos absolutamente ninguna relación. Nada, o con sea, Sons of ese que nos estea vendo en YouTube xa ve que na ventana de Carlos pon Sons of Exodus, pero iso é casualidade. Donde o pon? Na túa esquina inferior Merda. esquerda. Merda, e no túa pon desconocido. Sí, Oye, exacto. pero Eso, esto- hasta que nos pague. Si Derrapans nos paga, poño aí Derrapans en vez de desconocido, vale? Bueno, pero que isto é lamentable, Esto é... Vamos, en fin. Vamos a escoitar vamos Blaster vamos, W4U. vamos allá. Vale, esta que é a Catedral desa de Escravitude. Será de muros. Hostia. Isto é ali en Boiro no dos moldes. Portugal. Blaster. Polo que vemos hai unha pauta moi repetitiva que é relacións entre home e muller. Explícitas Sí, no vídeo. sempre hai algo con certo toque de erotismo, sí. Vale, esta muchacha parece que se vai casar. Bueno, podemos ver un estilo totalmente distinto ao de antes. E a canción tamén ten outro toque. Sí. Non me suena tanto Rock Baraboo, é máis un pouco... Ei, casi certo. A ver, chame que está aí morto. Que, creo que me estou perdendo. Ostras, un pouco. eu conoso ese chaval que saleu no vídeo, é Champi Muros. No, joder. Sabes quen é Champi Muros? No. Pois é un influencer de Muros, que agora é bastante conocido a nivel estatal. Pero cal é o influencer? Os que estaban aí, a ver se volve a salir. Ou pareceu melo, a mellor non é, pero sí que era. O velliño aí disfrutando. Carallo, unha nai por aí. É Madriño. este que está aí. No, Como? non é dese. Non é o que tira da carreta, non? No. Que mola, Unhas monxas aí. Hai que reconocer que teñen un curro os vídeos que flipas, Dicen que están currados. Eu o storytelling o estou perdendo un pouco, teño que decir. E máis xuntar toda esa xentiña, cuidado, Hai unhas monxas aí. Que Ese é Champi Muros, o que se tirou ao mar. o que se tirou ao mar. Fai no moito nos seus vídeos tirarse ao mar, tamén. Vale, entón é un enterro, estamos celebrando. Pero o da boda, hai un enterro, hai unha boda, hai monxas, a llama polo mar. Quedó guapo, Dios mío. Equipazo, ¿no? Un brindis por este equipazo, ¿no? Yes, I'm not waiting for you. La luna era menos complicada. La noche está más para
coche aquí, que están aí en pelotas de guais. Hostia, estaba ahora escoitando e decía, e ese ruido é do vídeo, pero non, é Kenshi. Sí. É Kenshi outra vez. Pobre Kenshi. Vale, si, esta canción, eu vexo que si, no, esta xa non é tanto rock bravú, é máis discotequera. Sí, é eu máis creo que teñen un rollo bastante deles. No, Moloume, teño un rollo bastante deles. Eu creo que eso podelo decir de calquera cousa. calquer grupo. Teño un rollo bastante deles. Mira, vou poñer aquí. Frases míticas. Do podcast, parte 1. Frases míticas do meu compañeiro Marco Rodríguez. Como dixeches? Teñen un estilo Teñen que é un moi rollo deles. bastante deles. Teñen un rollo bastante deles. Nadie me pode negar. Vale. Pero bueno, sí, quería dicir que é... Bueno, eso, eles tocan música de pasalo ben. Sí. Eso. Sí, no, a ver, sí. Que ao mellor é unha excepción, claro. Hai que dicirlle á xente que eso, xa o dixemos ao principio, pero ninguén dos dous os coñecía. O sea que... Para nós é a primeira escoita. Sei que é sorprendente, pero é que nós, claro, vimos do rock, vimos de eso, de ignorar un pouco, sin querer, e sin pretendelo tampouco, a música gallega, sendo músicos os dous, bueno, el a nivel profesional e eu a nivel amateur, pero... Bueno, cando dices, ahora estás te dirixindo a audiencia, ¿no? Sí, claro, claro. O sea, Carlos é músico profesional, adícase a eso, está en Londres por eso, eso. Eu son ferreteiro. Eu podo vender tornillos, se queres. Parafusos, perdón. Eso, un día tamén temos que facer, eso que faláramos de facer, o sea, eu a ti lanzoche, o sea, facemos un xogo que ti a min me lanzas temas, por exemplo, nombres de ferramentas e eu teño que adivinar para que son solo polo nome. Sí, encanta. E eu eu mandoche e despois eu digoche nomes de, o sea, de cousas relacionadas cousas relacionadas que sei, ca teoría da música ou cousas así, e ti me dis que son, sabes? Correcto, pareceme ben. Vale. Vale, pero queres que fagamos eso agora ou porque agora íbamos falar dos cantantes así? Sí, no, seguimos co que íbamos. Íbamos co que íbamos. Eso deixámoslo para outro momento. Como lle chamamos a esa sección? Concurso ferretería musical? Sí, perfecto, encántame. Moleche. Concurso ferretería musical. Vale, queda apuntado para outro día. Xa co nombre creo que xa nos vamos a acordar. Bueno, pois entón vamos a falar aquí sí, que ese tema que se abriu a semana pasada, que querías me enseñar ese vídeo de Axl Rose. Eu teño moita curiosidade de ver isto. Vamos a ver. Axl Rose, como todos sabemos, cantante de Guns N' Roses, señor con sobrepeso, señor con unha voz ahora pues, un pouco, bueno, vamos a ver o que pasa aquí. Bueno, entonces isto, bueno, para que estedes escoitando e non vendo, é unha actuación que fixo bueno, non sei cando fixo, isto foi publicado fai un ano, pero foi unha actuación, dixeches, isto, Lisa Marie Presley Service. Sí, foi no funeral de Lisa Marie. No funeral, sí. Vale, estás vendo a miña pantalla? Sí. Vale, pois vamos allá. Nunca se fala do Axl Rose pianista, pero a verdad tamén ten mérito, Sí, no, el toca ben, quero dicir. Sempre se fala do Axl Rose irresponsable e tal, pero bueno. Bueno, pode ser pianista e irresponsable. Sí, claro. Claro, o piano é como que che dá así como un halo sí. Así como de... Pero, bueno, este fulano, as de Dios, habrá feito. Molaba, soy pianista, soy irresponsable. Tinquín, chiquitín, pium. É un instrumental. A ver, que esta canción é... Bueno, para que non sepa, está tocando en November Rain, sí, dalle para diante.
Bueno, no, pero vai empezar a cantar Sí, entre supoño pouco. que sí. Ahora dije. Ao acabar este compás. Hostia. Xa, But darling, when I hold you, don't you know I feel the same? Estás de coña. claro, é que parece que alguén está imitando a propósito mal. Cause nothing lasts forever. Pero esto é real. É real, é real. Can change. No, se miras os comentarios son todo emoción. Sí, pero... And it's hard to hold a candle in the cold November rain. A todo isto que eu dixen este vídeo, pero el habitualmente eu vi nos embalaídos e el canta ben. O pasa que, bueno, aí... Such a long, long time just trying to Aquí- kill the pain. Aquí parece que, o sea, comparado co anterior, xa un pelín mellor, Sí. pero... But love will always come, my love will always go. I'm no one's really sure was to let it go today. Pero aí está como de que te vai caer... Creo que está abusando do falsete demasiado cando non é así nesta parte. Time to lay it on the line. I could rest my head just knowing that you are mine. Madre del amor. All mine. ¿Sabes a quién me recuerda? If you wanna love me, ¿Qué? ¿Sabes? darling, don't refrain. ¿Sabes Padre de Familia, no? Sí, claro. Es o pederasta. Sí. Porque hablo así. Es que sí, Chris, porque hablo así, ¿sabes? Vamos a ver, vou a saltar á parte así un pouco máis épica, a ver como fai. Pero, hostia, ao principio, cuidado, Sí, vese que non cantou tal, supoño. Bueno, molaba que dixera, no, cantei 2 horas, sabes? E que fora así. A ver, muchacho. E que cal era a parte... And when your fears subside and shadows É que ahora, non me, ahora estou vendo o tipo de Padre de Familia, é que non... Oh, sí, Chris, vete a dormir a mi casa. I know that you can love me. A ver, pero cal era a parte? Non había unha parte así? Ah, porque... Sí, é o aquí non puente, fará, non? o puente. Claro, no, pero claro, aquí non o fará, non? O de... Ah, non, Cando Slash fai o... Ah, claro, no, aí no. El fai... Pero pensei que te referías ao puente de... Ai, quedei en blanco. Este tiña antes foiseme. Bueno, da igual, estou impresionado. Sí. non teño palabras. Vale, a ver si atopo... Bueno, porque a ver si atopo de Vince Neil, que é o que che decía a semana pasada, que é que Vince Neil... Hostia. A ver, Vince Neil... bueno, Vince Neil, para que non o sepan, é o cantante de Motley Crue. Dios santo bendito. É que eso hai algunhas que son unhas... Mira, bueno, aquí sale un que é fails. Vamos a botarlle un vamos a botarlle un ollo. Que bueno, está quedando un podcast un pouco así como de troll, pero Sí, estamos un pouco Pero, a ver. criticóns. Sí. Bueno, de Rappans non os criticamos. No, de Rappans, moi ben. Con de Rappans a tope. De Rappans a tope, De Rappans pero a tope. Páganos de Rappans. sí, como Canecora esa que estaban aí. Vale, Motley Crue, Vince Neil fails. A ver, isto eu creo que vai ser crema, Vamos a ver. A ver, Hostia. Que coño dices? Bueno, pero non está cantando mal. Que dixo? Pero como que... Pero como que non está cantando algo? Escoita isto. Na miña defensa direi que aínda non fixera iso cando dixen a Ostras, frase. é que igual ti... Porque claro, que igual non o recordas como el cantaba. Sí, claro, home, claro, que recordo. Porque esto... A ver, vamos a... É que... Hostia, esto é crema pura, Freddy's Gas. Claro, obviamente esto... A ver, é que pas que non estades vendo. No vídeo de YouTube hai unha persona que moi mala idea está escribindo... O sea, como a letra... Pero non é a Pero letra. mal, O sea, a letra como mal. Como el pronuncia mal,
é o que se supón que ele está dicindo cando escoito. Entonces di Big Mac $1.3. Sabes? En vez de decir o que ten que decir o Freddy's Gas. Amigo de Freddy's Gas, mátame. Como que Freddy's Gas? Vamos... Maynard. É que, a ver, recordemos que o estribillo desta canción é Kickstart My Heart. Kickstart My Heart, vale? E ela aquí que... No, é que di Kickstart My Heart Hamida Dog. Hamida Dog, se o traduces, é jamón Con un can. pegar un can, o sea, é que non ten xeito. Menos. Eat a dog, cómete un perro. My hand. Pues aí é como que non chegou. Entón dixo, bueno, pois meto todas estas palabras aí en 2 segundos. Be on the stage. Bueno, igual Be on the stage, non me extrañaría que Be on the stage fora a letra original, eh? Bueno, espectacular. Pupi Bad. Eso se traduce Pupi es pues caquita. Básicamente. Caquita en inglés. Espectacular. ¿Qué te parece? Fracasado. No. A ver. A ver. Una puta mierda. Sí. Creo que é un pouco pasota. Desafinado, bueno, sí. A ver, a letra, o da letra é medio drama porque xa che están sugestionando que leas eso. Sí. Pero bueno, si son un pouco objetivo, pues tampouco foi tan mal. Bueno, creo que está claro. Mira, xa estou vendo o que vai pasar. Ti vas a ser o poli bueno e eu vou ser o poli malo. Eu vou ser o puto troll e ti vas a ser o amable. No, eu non teño problema en queimar a xente, pero... razonable. No, pero é que... Vamos, o sea, esto... Vale, ponme un de Avenged, que decías que Avenged... joder, porque Avenged o cantante cantaba de puta madre. Claro, No mira, sei, para... si queres, a ver, vou buscar un vídeo. Claro, Avenged non é un grupo tan que a xente o vaya a conocer, pero... A ver, o cantante de Avenged canta ben, pero que pasa? É como Bon Jovi. Bon Jovi canta ben, pero xa non canta o que cantaba antes, é o que me refiero. Tío, escoitas a Bon Jovi cantar Living on a Prayer, está 7 tonos máis abaixo e cantou como se fora pop. Sí. Vale, o da Avenged Sevenfold vouche poñer cando morreu Chester Bennington, o cantante de Linkin Park, fixaron un concierto, Linkin Park fixo un concierto, un tributo con moitos artistas conocidos, non? E o cantante de Avenged Sevenfold e o guitarrista foron cantar, foi o guitarrista foi tocar a guitarra. Valga a redundancia. Esa apunta. O guitarrista... Vale, mira, vou vos poñer Faint. O guitarrista foi tocar a guitarra. Burn It Down máis Faint co cantante de Avenged Sevenfold. E así vedes como que máis ben escoitades como el quere pero non pode, que é unha sensación bastante como se di, impotente, porque hasta non son eu, pero dame esa sensación de impotencia, sabes, de que pena. Xa. Vale. Entón, Linkin Park. Vamos poñer así, vale. Este sí que era un bo cantante. Sí, moi bo. A ver, eu non era moito Linkin Park, pero objetivamente, hostia, un grupo moi original, pionero. Vale, este é Faint, que é unha das cancións máis conocidas de Linkin Park. E xa se vai ver que el non vai dar. Do Chester eu vin algunha grabación, o sea, solo a súa voz,
un instrumento, si é unha puta pasada, Sí. Hostia, teño un momento que algún día falaremos, un momento de Linkin Park, máis ben de Mike Shinoda, que é o guitarrista. Un momento bonitísimo, pero bueno. Sí, é que vas a ver que non dá, non chega a nota. Isto xa fai uns anos, porque xa fai 5 anos así que morreu, pero bueno. Estás afinado. Sí, a ver. Eso, pero bueno, é verdade. Este tipo ahora que está rapeando, non sei quen é, pero canta guai. É Mike Shinoda, é o xunto con Chester era o líder, máis ben, el sempre foi o líder. Pois Mike Shinoda ten un momento bonitísimo que podo cho poñer despois, se queres, aínda que non ten que ver co tema. A ver, de todos modos, comparado co de Vince Neil, Home, sí, claro. non tan mal, Xa, pero bueno. Mais, bueno, rasgada de voz tal, ainda que desafío, pero sí, é verdad que non está cantando moi ben, No, de feito, a ver, se ves directos de Avenged Sevenfold dos últimos... Eu esperaba algo peor. No, recordaba o peor tamén, pero bueno, Eu esperaba algo peor. claro, está en plena decadencia, digamos, pero a ver, obviamente aínda ten calidad vocal, refierme, pero se escoites o último disco que saleu este ano, bueno, este ano non, a finales do 23, xa ten outra maneira de cantar, xa. Mira, está Kenji imitando. Sí, está ao ritmo da canción. Aí, mira, eu tamén fago. Eu tamén fago eso. Vale, vai. Vale, pois é, nada, bueno, pausar Bueno. xa. Pois... Pero eso. Bueno, pois eu creo que con estes... Bueno, con estes... estas decadencias de cantaores de rock, podemos deixar aquí, levamos Sí. 42 minutos. Perfecto. Entón, nada, hoxe... Bueno, resumen de hoxe, que foi o que falamos? Falamos The Rampants. De The Rampants. Na primeira eso, parte que do sí, podcast. un grupo, a verdade está, a min gustaron as dúas cancións, están guais, Sí, a min unha tamén. así como máis rock bravú, outra así como máis Discotequeira. para min como ten un rollo de Festivaleira. música disco, sí. Sí. Bueno, do novo guitarrista de Mago de Oz falamos 5 segundos, Sí. o cual explica, creo que foi bo. Sí, a ver, Evo- hai que dicir que sexa Evo. quen sexa, vai ter calidad, obviamente, ha de ser alguén que neste caso creo que así é, que xa está considerado un... Eso. Deixo así. Non nos interesa. Non nos Non nos interesa. Andan cas súas mierdas aí, non nos interesa. Pois eso, nada, deixámoslo aquí esta semana que ven. E nada, eso, poñédenos nos comentarios o que opinades, se tendes algúns pois algún outro cantante así que nos recomendades mirar, reaccionamos no próximo podcast ou o que sea. Sí. E nada, hasta a próxima semana, señor Mackenzie. Hasta a próxima semana, Carlos, xente. Espero que vos vea ben. Véñalo, chao, chao. Veña, saudiños.